No que vai de ano, apenas 3 meses, contabilizamos xa 14 mulleres asasinadas como consecuencia da violencia de xénero. Unha lacra social que afecta a mulleres de todo tipo e condición e que, por desgraza, dáse en parellas cada vez máis novas. É o caso de Noelia, unha rapaza coruñesa que con tan só 22 anos sufriu unha brutal agresión por parte do que era a súa parella e que case lle custa a vida. Un home maltratador non empeza nunca o primeiro día dándoche un bofetón, ojalá empezaran así, porque así escapábamos todas. Primeiro empezan a lavarche pouco a pouco a cabeza, entón, cando me prohibía facer algo, ou cando me dicía mellor esta falda e non aquela, eu pensaba que era porque me quería, era por ben e porque se preocupaba por min. Cando xa pasaron casi 3 anos, empecé como a cansarme desta situación, empeceime xa a cansar dos empujóns, dos tiróns de pelo, dos insultos, de que case non podía facer vida, e ao último día, antes de perderme, pois intentou matarme. Recibín 8 puñaladas, e 8 puñaladas que sona moi fuerte, pero foi o mellor que me pudo pasar, porque eu non sería capaz de denuncialo, non era consciente de que eso era unha relación de maltrato, simplemente pensaba que era porque me quería, e cando me despertei na UCI de Santiago, no hospital, no momento dixen, merda, pillaronme, ahora que digo. Entón aí foi a miña salvación, el quería me quitar a vida e, sin querer, volveume a dar a vida. Dende aquela agresión pasaron case 8 anos, pero as secuelas físicas e psicolóxicas acompáñana no seu día a día. Secuelas físicas quedoume de que perdí un oído, por unha das puñaladas que recibín na cabeza reventoume o nervio auditivo, entón o oído izquierdo non o teño, o máis fuerte, o que máis tarda en curar é as secuelas psicológicas, teño un estrés postraumático que terei no de por vida, como a miña agresión fuerte foi na casa, eu teño medo dentro da casa, entón intento ter algunha porta sempre aberta, pero as ventanas, as persianas teñen que estar sempre cerradas, ou como chegar a un bar e intentar ter a porta vigilada para saber quen entra e quen sale. Noelia colabora hoxe con xente maravillosa para mandarlle unha mensaxe a todas as mulleres que se atopen na situación que ela viviu. Que sepas que non estás sola, que pidas axuda, que hai un mogollón de xente maravillosa no mundo, que pidas e que grites pola túa vida que só tes unha e mereces vivila. E se ti, home ou muller, conoces a unha persona, unha muller que está vivindo isto, non quedes calado nin calada. Si podes, axuda. Nos agochamos as nosas cámaras e micrófonos nesta cafetería que hoxe colabora connosco. Aquí recrearemos a historia de Noelia e ela será a protagonista. Na situación que plantexamos, Noelia ten un mozo que a controla en todo momento. Quedaron nunha cafetería onde Noelia atopará por casualidade a unha amiga que hai moito que non ve. Esta proponlle quedar pola noite cunha amiga que vive fora e só está na cidade por un día. A Noelia faille moita ilusión, pero cando o seu mozo chega ao bar, prohibirálle quedar coas súas amigas e botarálle en cara como vai vestida. O mozo manipulará a Noelia para facerlle crer que se verdadeiramente está namorada, el debe ser o primeiro e único na súa vida. Son Fran Vilariño, son actor e vou representar a un mozo maltratador. Como reaccionarán os galegos e galegas que presencien esta situación de violencia machista? Ímolo comprobar. Comezamos a gravar a nosa cámara oculta. Noelia chega á cafetería e atópase por casualidade a unha boa amiga que hai tempo que non ve. Ostras, hola. Hola. Sigues con Pablo, non? Home, sí, sigo con Pablo. Escríboche, non mandas nin WhatsApp, non chamas, non contestas, non? Ai, é que non podo, ai, é que quedei con Pablo, ai, é que estaba con Pablo, que nós tamén existimos. Xa, pero xa sabes que cando empezas con un mozo tens que coller así tempo para estar con ele, ou que sei, eso, polos turnos, a veces non coincidimos moito. A amiga repróchalle que dende que botou mozo está desaparecida e Noelia non deixa de mirar o teléfono nerviosa. Todo ben? Sí, ben, estou aquí falando con el, sí. Voulle mandar unha foto. A Pablo? Sí, para que sepa que estou aquí. Porque a veces sí que se preocupa bastante, non para que sepa que realmente estou aquí. A ver, es un poquito controlador, ¿no? A muller da mesa do lado parece estar atenta á conversa. É celoso. Non é celoso, o que pasa é que se preocupa bastante por min.
fai no por ben e porque me quere, non porque sea celoso ni nada disso. E mira, e pola noite que faz? Pois quedei con Pablo. É que estás a vela aquí. A de Madrid? Sí. A actriz convida a Noelia a quedar cunha segunda amiga que vive fora e está de visita só esta noite. É que fai moito tempo que non vexo a Sabela, verdad? Por iso. Non Vale, é a mí. pois... A que hora? Ui. Vale, pois pregúntolle a Pablo, dígolle. Non lle pregunto, dígolle que, bueno, que vai ben Sabela e que fai tempo que non a vexo, non creo que teña ningún tipo de problema. Pero, bueno... O mozo escríbelle a Noelia insistentemente. Non cree que este soa na cafetería e ela envíalle un vídeo para que se tranquilice. Estou aquí, hombre, que sí, que estou aquí, non te preocupes. Noelia capta de novo a atención da muller de branco, que a mira atónita sen entender a situación e permanece en silencio pendente do que sucede. Sí, además estou sola, non te preocupes, home, xa te espero aquí. Bueno, sola. Estou eu, Bueno, xa, para que non pense que... A ver, ó, Pero que vai pensar? que a mellor pensa que estou aquí enredando contigo polo que sepa que estou sola. Tal vez está de camiño, xa. Pero non é controlador, non? O actor que fai de mozo chega á cafetería e saúda a Noelia e a súa amiga. Hola. Antes de marchar, a amiga insiste a Noelia para que se una ao plan da noite. Falamos pola noite? Sí, sin problema, sí. Chao. Chao. E esta por aquí? Coincidimos. Xa, é como iso de que vades quedar pola noite? Ah, porque veus a vela de Madrid e marcha mañán, veu solo a mirar o vestido da boda e hasta a boda non vai volver. Entonces, xa lle dixen que iba a falar contigo, que se salgo con elas hoxe, simplemente para ver a... No, hoxe non podes, porque hoxe vamos ir a Lugo. Que máis che dá, home, solo é un día. No, con elas non vas. Pero por qué? Por que non? Porque son as guardas delas, vale? É que está o home aquel máis atento. Sí, aquel home está super atento tamén. Bueno, non fales así delas, xa. Sí No. que o falo, sí. Con cantas estivo María esta noite xa, o mellor, Bueno, é ti iso que máis che dá. Claro que me dá, Por qué? porque elas te arrastran como elas. A Jesús non digas iso. Es que eu non me fío de ti. Ten cara como de estar enfadada, de estar fervendo ¿no? por dentro. Sí. O home do abrigo escuro e a muller de branco están moi atentos á conversa da parella, pero polo de agora non interveñen. Nos forzamos máis a situación e pedimos ao actor que critique a Noelia por como vai vestida. Que levas posto o vestido este negro, non? Pero Levas o vestido negro. non se me ve nada. E así vas ao médico, ti? Bueno, home, pero non se me ve nada. Vou de negro, que é o que che gusta a ti que non Pois vaya vaya... estilazo que tes para ao médico, non? Bueno, home, xa, para xa. No, para no. Para. Se che dixe que non quero que te poñas vestidos. Vale, pero isto que non se me ve nada, Pablo. Despois pasa o que pasa, Por favor, séntate. Por favor, séntate. Bueno, pois séntate, veña, séntate. Xa non me queres, ti. Claro que te quero, pero eso non significa que non podas salir cas amigas. Mira, as túas amigas son as zorras, vale? Bueno, non te pases. Non te pases. E pensas que vas a encontrar algo mellor que min por aí? A muller de branco retórcese na cadeira. Non pode crer o que escoita. Vale, vamos a Lugo, pero deixame ir tomar un café primeiro con elas e... Que no, nin café, nin hostias, vale? Por favor. Non me fagas enfadar. Non te enfades, non vas te poñer como outro día. Se estou dicindo que non. Vale, non te poñas como outro día. Por favor, cho pido, Cando o falso mozo ameaza a Noelia, a muller de branco non pode máis e salta. Que pasa, ti vai chamarcha, non? Bueno, por favor, Pablo. Chaval, xa está, Chica, non sei como estás con él, perdona. Saltou. Temos que chamar a policía. Ti estás oíndo que estás dicindo. Xa que es tanto, non poñas esa cara de panoli. Podes encontrar moito millor salindo hoxe, mañan e pasado, miña filla. Jesús bendito. Pero ver, que... No, escucha, chica. Está berrando o home dala. Que che diga como, nin que che diga como vistes, nin con quen vas. E chamate zorras a tuas amigas, por qué? Porque se acostan con aquel. Non me mires con esa cara. É que eu non sei que... Estamos indo todo o bar. Entendes? O que te está dicindo ela. Mira. Estamos oindo e vendo o que estás a facer. O señor do abrigo tamén lle planta cara ao maltratador. Non entendes? Ese é un problema. É unha conversación privada. No, non é privada. Estamos facendo públicos a todos. Estás facendo sentir mal a que dis que es.
Entendes? Está de prohibindo ir cas súas amigas a chamando de zorras e putas. E dixéndolle que non vai con vestido negro. Pero ti quen es para dixelle como vai vestida? Bueno, eu xa sei que non lle gusta que vaya con vestido. Da igual, pero que ti non tens que vestirte como quere el. Ou ti dixe que vai con esa cazadora ou ese faldrapo que vai horroroso. Ti dixe que vai. Efectivamente. Ti non podes tomar un café con quen queiras, donde queiras e cando queiras. Efectivamente. E non chores por el. O señor do abrigo e a muller de branco non se coñecen de nada, pero os dous teñen claro que Noelia non ten por que aguantar que ninguén lle diga con quen ten que quedar. É inaceptable. De Vamos verdad. á policía. Exacto, chamamos a policía. E o problema precisamente que non me entendes. Ver, respeto que tes con unha persona que se juntique, non? Porque a que es, que supón. Pois entón non estás demostrando nunha pizca de amor. Entendes? Porque eu estou casada e levo 16 anos con a miña pareja e non lle consinto que me diga se vou con Vega a tomar algo ou deixo de ir. Boísima esta muller. Quen eres ti para dicirte onde ten que ir e onde ten que ir? Podes dicir que estou con unha amiga, punto. Que de verdad, tío, ti falla algo na cabeza, non é moi normal o que tes. E ti, miña filla, de verdad, non sei quantos anos tes. No, escapa de aí. Pide axuda. O falso mozo marcha da escena e o señor do abrigo escuro insiste ya Noelia. Están humillando desde que entrou aquí. Non te das conta de que te está humillando desde que entrou aquí. Totalmente. Te está humillando. Xa antes que... Estáte humillando. O señor do abrigo teno claro e fíxense no que di a muller de branco a continuación. Escoita, eu tamén teño fillos. Eu son nai e vexo que meus fillos tratan así a unha muller e me repugna. O sea, ti eres unha persona libre, tens que estar con él se queres estar. Moi ben. É maravillosa. Non te deixes humillar así. Non polo teu ben. Pide axuda. O señor do abrigo e a muller de branco plantáronlle cara ao maltratador, defenderon a Noelia e aconselláronlle que pedira axuda para fuxir da relación de maltrato. Son dúas persoas maravillosas e a nós non nos queda máis que saír para dicirlo. Sodes unhas persoas maravillosas! Como vos chamades? Manuel. Estefanía. Sodes persoas maravillosas, xa vos lo dixen. Pero bueno, isto forma parte, porque estaredes ao mellor un chisco descolocados, dun programa da Televisión de Galicia que se chama Xente Maravillosa e o que quere precisamente demostrar que hai moitas persoas como a vos que ante situacións de injustiza, como a que estivemos vivindo hoxe, non poden mirar para outro lado, non poden calar. Xa, de feito, marchábamos sin acabar de tomar o café, porque era unha situación insoportable, realmente, ¿no? Estuve a punto de levantarme e pejarle. Yo no... Ai, me puse mala. Realmente a situación que se revelou era unha situación de acoso constante e unha cousa que me chocaba demasiado tamén era ver como ela justificaba o acoso, pedía perdón, disculpas. Precisamente, ese é un pouco a razón de ser que ten Xente Maravillosa, que é demostrar que hai xente que non mira para outro lado. E nos demostramos que, polo menos aquí, entre moitos que vimos que había miradas de complicidade, pero que vos saltaste rapidamente, dixeste, eu aquí plántome, teño que parar esta situación de maltrato e de violencia que estou vendo ao meu carón, e precisamente por iso sodes persoas maravillosas.